Creo nun Ourense para todos e todas. Nun Ourense que dé a voz aos veciños. Nun Ourense onde a ciudadanía recupere o poder de decidir o seu futuro. Nun Ourense aberto a todos e todas sin fronteiras. Nun Ourense máis xusto e solidario, onde reciban máis os que máis os necesiten. Nun Ourense que traballe por conseguir a fin da pobreza, xa que é unha cuestión de xustiza. Por eso quero formar parte da candidatura de Ourense en Común. Entre todos podemos construir unha cidade máis xusta e solidaria.